Este é un evento de grande calado para pechar o ano, onde van a participar 5 grupos galegos que dentro da plataforma queremos agradecer pois a súa, agradecer encarecidamente ademais a súa colaboración. Este é o cartel. No concerto participarán 5 grupos en saída, placeres solitarios, navegando ao Barlovento, trasnochando e os cuchufeiros. Tenemos como presentadora de luxo a Diana Martínez. O concerto será o venres 30 ás 10 da noite no campo da festa do Malecón, do Barco. E este concerto ten varios objetivos. Por un lado, un concerto reivindicativo, tamén é un concerto concienciador. Reivindica o que levamos dicindo hai moito tempo, que somos unha área. O nome que eleximos, pois en Recortes Rock, é unha protesta contra esa tixeira capitaneada polo presidente da Xunta que recorta cada vez máis con cada decreto. Con cada entrada sortearemos as entradas non numeradas e con ese número pois faremos un sorteo de unha viaxe sanitaria. A viaxe sanitaria consiste en unha viaxe para 2 persoas en tren regional a Ourense e unha estancia nun hostal de unha estrela na capital. Este viaxe sorteámoslo porque dentro da plataforma pensamos que vai a ser moi útil cando teñamos que ir ao médico a Ourense. Pero non só siguen esas cuestións encima da mesa, sino que, según van pasando os meses, pois o Goberno da Xunta de Galicia, que é o responsable da sanidade de Galicia, e xa veremos despois o que pasa co Goberno Central, pois vai avanzando máis recortes, xa non só que afectan exclusivamente a área sanitaria de Valdeorras, sino que afecta o conxunto da sociedade galega, non? Como pode ser o que fixo hasta fai uns días ca retirada masiva de tarxetas sanitarias a xente sin recursos, fundamentalmente, evidentemente, porque a xente que ten un posto de traballo e que ten certos recursos, pois sigue mantendo a súa tarxeta, pero sabedes que retiraron varias tarxetas e que despois tuveron que recuar e volver a poñelas dadas de alta, por decirlo de alguma maneira, tras a presión pública a través dos medios de comunicación da barbaridade que se estaba cometendo con aqueles máis desfavorecidos, porque ao final todos os recortes afectan a todos, pero en maior medida aqueles que menos ten, non? Outra das medidas que se anunciou tamén foi a posibilidade de, xa non dun copago sanitario, sino dun pago sanitario o pago por hospitalización, por algúns dos servicios de hospitalización, que é un pouco inquietante a falar de algúns dos servicios de hospitalización, porque se as medicinas e a atención médica e de personal da sanidade está garantizada, que é o que vamos pagar? A comida, as toallas, vai haber que levar as sábanas da casa, cousas así por estilo. Por exemplo, o pago das prótesis, volver a aquel sistema de que o enfermo tiña que pagar as sillas de rodas, muletas, todas aquelas cuestións que agora o que fai é só pagar unha parte o ciudadano e o resto paga a administración. Que levaría eso? Que o que non ten cartos para pagar unha silla de rodas, por exemplo, que non poda comprar. E tamén, como decía Víctor, é unha cuestión de dotar económicamente esta plataforma, porque recollendo no que na manifestación, na última manifestación se dixo que de non arreglarse isto, pois deberíamos de ir a Santiago. Eso, como todos os ciudadanos deben saber, é un coste que como plataforma non podemos asumir porque non temos nin presupostos, nin temos nada por estilo. Entón, apelamos a todos os ciudadanos, a todos os xóvenes que participen, evidentemente, do concerto para diversión e para disfrute, pero de todos aqueles ciudadanos que están concienciados en manter unha área sanitaria en Valdeorras, Trives e Viana, e que queren unha sanidade pública 100% e non unha sanidade pública a ratos, pois que colaboren comprando estas entradas que para nós non son entradas, sino que son entradas bonos. Unha vez que pase o concerto xa no ano novo, e como todas estas cuestións que acabo de enumerar van a ir probablemente a consellos da Xunta e que a asistencia sanitaria na nosa área non vai ir a mellor desde o noso punto de vista, desgraciadamente teremos que
facernos oír e sentir onde está o centro do poder que é en Santiago de Compostela. Nada, boas tardes a todos. Xa pouco máis hai que comentar, creo que xa Víctor, tanto Víctor como a Víctor xa deixamos. Mas claro, tamén darlle as grazas á plataforma por todo o traballo que están a desenvolver, por o traballo que están a facer en contra dos recortes que estamos a sufrir día tras día en todas as competencias que ten a Xunta, non só en sanidade, que é unha das que máis nos afecta aos vecinos de Viana, Trives e Valdeorras. E, bueno, tamén agradecerle que nos chamaran a participar. Vimos encantados e esperamos que a enerxía que surge de todos estes grupos que podamos romper a teixeira do Santiago. Despois do que acabo de decir, non teño máis que nada. Nada máis. Bueno, que dixo é que a sanidade é unha cousa pola que temos que loitar todos porque convence todos. Acabo dicindo que nada, non tivemos casi ningún apoio para sacar adiante este concerto. O único apoio é o dos grupos e, sobre todo, un esforzo moi grande de toda a xente e as organizacións que compoñen a plataforma,